Todavía queda moito trámite por percorrer, non vamos a levantar falsas expectativas, pero que si está claro é que queda de manifesto o apoio tamén do Goberno central ás infraestructuras básicas desta cidade. Estamos falando dun investimento que supera os 30 millóns de euros para este primeiro tramo e reitero que a idea é que se poidan iniciar o expediente de expropiacións neste segundo semestre e, por tanto, intentar que se licitase a obra antes de que remate o ano desta variante norte de cara ao día de mañán a dispoñer do que é a actual entrada á cidade para convertila nese proxecto que todos anhelamos, que é o Boulevard Termal. O alcalde tamén anunciaba que o Concello de Ourense acadará o obxectivo de débeda cero no exercicio de 2017. Na Xunta de Goberno local aprobouse unha modificación orzamentaria que irá a pleno con cargo ao superávit para amortizar débeda. O total de financiamento ascende aos 6 millóns de euros polo superávit nas contas, que en 2014 era de 24 millóns de euros.